Escoitai o paxaro. Hai sitios que curan os males. Eu creo que tamén é moito o que te rodee. Dentro de un sitio, dun bosque como este, escoitando os paxaros, o aire, se pode curar. Creo que sí. Eu me gusta moito. Me sinto moi ben nestes lugares. Mirad, esa capela que vendes aí ao fondo é a capela da Mota, ou tamén coñecida como San Bartolomeu da Mota. Seguimos no concello de Arzúa. E aquí, no mes de agosto, creo que o 24 de agosto, se celebra unha das romerías máis importantes daqui, desta zona, do entorno da comarca. Aquí se ven a curar males. Un deles é San Bartolomeu, que nesta talla ten unha espada, un coitelo de madeira. A xente ven e os que padecen de bofio pasando o coitelo deses pola zona, unha persona, verdad, como vemos en moitas, no San Blas, no outro, é a bogosa de curar este mal. Tamén veñen moitas mulleres que están a punto de parir, están acabando o tempo de xestación, veñen aquí a pedir de que todo se desarrolle con normalidade. E tamén se ven a pedir, porque o San Bartolomeu é protector tamén dos rebaños. Os gandeiros que teñen gandos e tal, veñen o San Bartolomeu a pedirlle que protexa o rebaño. Eu estaba escoitando o paxaro, porque eu non sei se vais aí na cámara, pero hai unha cousa, que agora que hai a IA e todo isto, que se debería de poder mandar tamén por internet o aroma, os sonidos, as sensacións, a temperatura. Bien, algún día chegaremos a eso. San Bartolomeu da Mota, Arzúa. Darlle aí se vos gusta. Eu vou disfrutar un pouquiño do lugar, que isto é impresionante.